boas tardes, supoño... Escoitaseme ben? Sí. Vale, bueno, teño a voz un pouco mal, que collín unha catarreira, estou recén chegada de Barcelona e ali, bueno, pois pusime sin voz de todo, pensei que non iba a poder. Pero, bueno, tedes que disculpar se me dá un ataque de tos ou algo así, pero é polo... Tes aquí algo. Sí, pois que xa vou beber. Bueno, moitísimas gracias a Mariña Patrimonio a todos por convidarme a vir aquí, que é a primeira vez, además, que estou en San Cibrao. Entón xa entrei así un pouco nubilada por ese mar e o sitio pareceme precioso, que querería velo cando remata a conferencia, porque gustame visitar os lugares, pero non estar de paso, sino vincularme con eles. Este me parece un sitio excepcional para esta conferencia e agradezo moitísimo a vosa presenza, porque, bueno, estamos no verán, vai calor, estáse mellor na praia ou noutro sitio. Entón, bueno, pois eu vou falar dos hórreos, pero outra ollada diferente, non sobre os hórreos normalmente como se fan pois un estudo tipolóxico ou estructural do que é a construción como a coñecemos, sino que vou intentar pois iso, vincularnos ao sentido e ao significado que ten un hórreo, máis alá da súa apariencia. Porque as nosas antepasadas, pois, como estaban ligados ao territorio, realmente, por mar e por terra, e foron sustentadores, precisamente, e guardadores deste territorio, deste espacio agropecuario que agora temos, que agora estamos desordenando, para eles e para elas é algo común e se sabe perfectamente cal é o sentido dun hórreo e o vínculo emocional que hasta hai con eles, pero penso que eso estáse perdendo e o mellor hai que recordalo. E tamén, bueno, pois quería decir que non veño só aquí a decir o que sei, o que encontrei, o que reflexionei, sino tamén a aprender de vos, porque nas conferencias suscítase moito interese e moito diálogo, e tamén saen o coñecemento propio, local, do lugar, que normalmente é bastante máis interesante do que eu traio. E vos lo digo en serio. Tampouco a min foi un estudio exhaustivo sobre hórreos, non foi algo que me pusiera a mirar os hórreos, sino que foi máis ben unha petición externa por parte de Apatrigal, que é a asociación a que pertenzo. Entón xa digo, trátase de abordalo cos coñecementos e coa ollada que eu teño desde o punto de vista este que agora se chama inmaterial. Entón, para comezar, vedes ben, non? Sí. Por exemplo, ano pasado se fixo este encontro internacional que se lle chama Graneiros Elevados, porque claro, é internacional, a denominación de hórreo non é internacional, non é mundial. E como vedes, porque é unha cousa que me pregunta moito, os hórreos son só en Galicia? Pois non, hai cedes exemplos, claro, toda a costa do norte e noroeste peninsular, nos, Portugal, Galicia, Asturias, Cantabria, Euskadi, o Bierzo, León, pois temos estructuralmente, si, os hórreos son moi parecidos e a denominación é moi parecida. Pero logo, como vedes, e como asistiron ano pasado, pois hai hórreos en Brasil, hai hórreos en México, en Francia, hai nos en Suiza, me parece que hai en Yugoslavia, hai en moitos outros lugares. Por que se explica isto? Porque é un graneiro, porque é un sitio onde se acumula ou se amorea e se garda e se preserva e se protexe o máis importante, que é o cereal. Para iso temos que recordar que o cereal foi o alimento básico da humanidade durante miles de anos. Por lo tanto, se lle ten especial, ou se lle tivo culturalmente especial aprecio. Se non hai cereal, pois non había modo de sobrevivir. De aí que se elaboren todas estas construcións, pero logo vamos ver as peculiaridades. Bueno, a veces intercalo este é un deseño de Álvaro Cebreiro, porque a mirada sobre os hórreos sempre foi, para nós aquí, sempre un marco de fondo, porque además hai un hórreo casi por casa, entonces é un elemento arquitectónico moi familiar e moi identificativo, además, da casa. As denominacións, pois xa vedes aí, creo que aquí chamadeslle cabozos, sí,
Ves, para min é unha cousa nova, aprendín agora. Canastros, cabaceiros, cabozos, estas denominacións, sobre todo de canastro, fai referencias aos primeiros hórreos de Bimbio, que son de tecidos, seguro que xa tedes visto, que claro, son un material máis parecedeiro, non quere dicir que haxa pouco, sino que pudo haber moitísimos máis, pero non perviviron, porque pola humedade, polas condicións atmosféricas, pois non se conservan. Se conserva o pétreo, claro, pero pudo haber moitas outras formas. Entón, horro, ora vos falarei desto, que a palabra originaria, tamén vale celeiro, piorno, canizo, espigueiro, que é máis da zona de norte de Portugal, hórreas, que son os hórreos máis anchos, isto da zona de Santiago, Boqueixón, existe este tipo de hórreos máis anchos que se chaman hórreas, paneiras, en fin, e seguro que hai moitos máis e deberíase indagar sobre isto. Aquí quería parar un momento porque seguramente, imagino que tedes curiosidade en saber a etimoloxía de hórreo, de onde ven, unha palabra un pouco estrana. Eu vou expoñer o que din outros, non o que digo eu, porque eu non son filóloga e non o sei. Pero do que teño visto, a aceptación maior sobre a palabra hórreo é do latín horreum, que a súa vez ven do grego, parece ser, e que significa, do grego antigo, que significa, pois, graneiro. Así e todo, eu consultei con outras persoas, porque é verdade que a veces no país pecamos moito de derivar todo do latín, cando houve outras linguas, porque aquí tivemos a presencia sueva, é dicir, hai tamén toponimia léxico xermánico, cando temos tamén unha orixe indoeuropea claramente de filiación celta, paralela aos outros países da Europa Atlántica, polo tanto, o noso idioma galaico tamén provén do gaélico, que se parece bastante. Entón, neste sentido, por exemplo, Martín Maceiras, ao que lle consultei, díxome que no gaélico da illa de Man se di, neste caso, arro ou orro, o sea, é tamén moi parecido. En irlandés antigo é arbor, o que significa graneiro. Entón, pode haber, hai unha hipótesis que pode parece ser que o termo latino pudo adaptarse tamén a un término que xa preexistente, que xa existía, local, e moi parecido. Se pudo ter dado ese fenómeno tamén, non? É dicir, que pode ser un préstamo de transmisión oral prerromano e que derivara despois en esta forma arcaica de horro e que quedara na toponimia que agora vos vou contar por qué. El comenta que a evolución fonética do noso horro é diferente da latina, porque a latina ten unha H aspirada e tamén ten unha E, sin embargo no gaélico non, que sería máis parecido. Pero bueno, eu agora mesmo estou traballando na zona de Ancares, levo ali desde a primavera, estou reparando tamén nos horros que ali hai, e ali chamanlle horro. Isto parece ser porque o sustrato galaico máis, a forma oral máis primitiva ou máis xenuína está nos Ancares. Entón, pode ser por eso que sigan chamándolle como se podería ter chamado antigamente. Bueno, aquí empezo a facer esas relacións sobre o sentido e o significado do horro. Quería decir que para coñecer o pasado, é importante coñecer o pasado, interesarse polo pasado, e, sobre todo, pola transmisión da memoria, da tradición oral da nosa xente, porque son os camiños principais que nos van a dar unha conciencia. Especialmente a transmisión oral, que estamos agora no último momento, porque xa morre a xente maior e desaparece un legado e unha transmisión cultural milenaria que é a que nos vai dar as claves para entender todo o patrimonio cultural que temos. Eu por eso dedícome a iso, cando, ainda que, bueno, como comentaba aquí Gregorio, cando o meu traballo profesional é como arqueóloga, pero xa desde que era estudante e polo contacto de campo, neste caso na montaña de Lugo, que a xente maior decidín priorizar sobre todo a recollida da toponimia, da mitoloxía e de todo este legado inmaterial que se esfuma e se evapora e que é un patrimonio impresionante que marcha ca xente. A arqueoloxía queda baixo terra, podemos seguir
pero as persoas non. Entón, de aí esa prioridade. E nese sentido, pois co hórreo, pois quería falaros do contexto. E o contexto, cal é o contexto dun hórreo? Pois o ciclo do pan. O ciclo, me refiro ao traballo do pan. Bueno, do pan, que pan? Todo tipo de cereais, claro, porque non só hai o trigo, sino que hai o centeo, o que se chama pan, a cebada, a avea, as landras, en época na Edade do Ferro se facía, está demostrado nas excavacións, fariña, coas landras machacadas, o millo miúdo e despois o mainzo, ou o millo que veu da América, que é posterior. Aínda que agora o que máis temos, o que máis familiaridade temos e o que vemos máis nos hórreos, pero realmente xa existían os hórreos antes do millo americano. O millo miúdo, que tamén se chamaba millo albo. Parece ser que a entrada do millo americano pois veu a través no século XVI, bueno, veu da América e penetrou por Cádiz, parece ser, e de Cádiz pasou a Mondego, a zona de Portugal, Coimbra, e daqui para aquí, para o norte. Non sei se é exactamente así, pero os estudios dicen. En todo caso, chegounos. Bueno, xa se vaides que coa restreba do millo, ademais de facer a cama para corte do gando, pois tamén é estrume pas leiras do cereal, aproveitase todo. E a folla do maízo utilizábase para facer os xergóns, nos que dormía a xente. É dicir, que polivalentes son os cereais, a cantidad de cousas que nos dan. E cal é este ciclo inicial, este ciclo do pan? Pois inicialmente, ahora enumeralo, é doado de enumerar e é rápido, pero dadevos conta do inmenso traballo que dá para conseguir o gra, a cantidad de traballo que hai que facer, porque, bueno, primeiro hai que sementalo nas seagas, despois hai que segalo, despois hai que mallalo nas eiras, e despois de feito estas tres labouras, aquí entra o proceso, aquí onde podemos meter o hórreo no medio, porque xa chega o momento, unha vez feita a malla, chega o momento de almacenamento en celeiros ou en graneiros elevados, aí é onde entra esta arquitectura que coñecemos por hórreo. Pero despois, ainda hai, no proceso do ciclo do pan, ainda hai a moenda. Aquí entrarían os moinhos de vento, moinhos de auga, toda esa enxeñería hidráulica tradicional. É dicir, isto vos lo digo para que vayamos asociando o hórreo cos traballos e con outras arquitecturas que son complementarias, non só. Despois da moenda está o amasado, que é outro traballo, amasar, o amasado na casa. Despois está, vou ir pasando porque algunhas vos vou, bueno, aí vedes un campo de millo e un campo de trigo. Estas fotos, unha anécdota que vos conto, estas fotos son de hai 20 días, saqueinas. Chamará vos a atención ese camiño que vai polo medio, que está rapado, tanto no millo como no trigo. Bueno, isto é porque fun, e a foto anterior tamén, esta son eu, fun como ten que ver co patrimonio inmaterial, e pareceme moi bonito, fun a Bretaña, eso hai uns días, Armórica antiga, na parte do Fisterra francesa, e fun a unha procesión que se chama a Dromeny, bueno, en un lugar que é Locronan, que é unha procesión que se fai cada 6 anos e se chama o Gran Perdón. A xente vai cos seus traxes que os levan con moito orgullo, non como un disfraz, sino como un sentido que é ir encalanados para esa procesión, e é un percorrido de 12 kilómetros e ten unhas capelas de flores co santo ou a santa dentro nas que se vai facendo paradas. O caso é que tamén a nova organización do territorio desmantelou, como aquí, coa concentración parcelaria, o que era a organización antiga. Entón, claro, por donde antigamente iba a procesión, ou se son campos de monocultivo. Entón, que fan? Cortan o sitio, os propietarios, e pasas polo medio. É moi bonito, é un indicativo do respeto que se ten por un camiño sacramental, un camiño sagrado. Bueno, como están estas colleitas, aproveitei para facer as fotos e traérvola. Isto da moenda, que falaba antes, o dos muiños, isto é un grabado do século XIX, en este caso é de Noia, onde traballo eu como arqueóloga, e vedes, este sería a atmósfera dun muiño no século XIX. Como vedes, son todas mulleres,
están cos rapaces, porque claro, as mulleres tiñan que ir cos nenos ao traballo, non como a hoxe, que deberíase considerar para algunhas cousas. Bueno, pois aí ás veces, co proceso de moer, a todo isto, parte deste patrimonio inmaterial asociado aos orros e aos muiños son a música e a danza. Se nos damos conta de todas as actividades tamén relacionadas con isto e co ciclo de pan, asóciase a música e a danza. As muiñeiras, que veñen dos muiños, tocar a pandereta ou bien tocar cunha peneira, o sea, que debeu inicialmente comezar así, se non había pandereta, se tocaba cunha peneira contra a moa do muiño. En fin, e estas ilustracións sírvenos, é como se fora unha película, permítenos ver como sería antes o traballo, a atmósfera que habería aí nun muiño, que habería moita da fariña e do farelo, bueno, olores, sensacións, moitas cousas sensoriais. Este é un fornado, e como vedes tamén é femenino. Neste caso, de feito, bueno, un fornado sabedes que pode ser ou na casa particular ou comunitario, había fornos comunais. No caso que vos podo falar de Noia, é unha actividade gremial, está, o sea, forneiros ou forneiras ou panadeiros ou panadeiras era unha actividade gremial. Hai multiplicidade de fornos e xa nos aparecen xa nos documentos desde o ano 1400, 1500, supoño que sería antes, pero por vendas, por doazóns, os fornos xa estaban, e os fornos das nosas casas igual. Dicir, porque para procesar todo este cereal e para facer finalmente o pan necesitabas o forno, entón, fundamental. De feito, é curioso, pero un destes gremios, eu creo que é o único que coñeceu femenino, de forneiras ou panadeiras, é o de Porriño. Supoño coñecedes a ceremonia e a festa da coca de Redondela. Vos sona? O Día do Corpus. As alfombras florais. Vale. Non sei se recordades ou tedes visto que na danza que fan procesional ese día salen os danzantes, os das danzas de espadas, que danzan ali, e salen o que se chaman as burras, que son unhas mulleres cunhas nenas que bailan sobre elas aquí. Esas mulleres que cargan, que portan esas nenas, é o gremio de panadeiras de Porriño. Era o gremio de panadeiras antigamente. É dicir, que aí temos como perviviu unha danza gremial femenina relacionado con isto. É dicir, canto patrimonio cultural deriva, verdad, destas cousas. E estas son, o seguinte proceso despois do enfornado, é a venda no mercado, nas feiras. Isto tamén é Noia, estes grabados son todos de Noia, do 19. Vedes aí como os soportais sempre foron os lugares de venda, antigamente. Os centros comerciais de antes eran os soportais. Nos tiñamos as vilas e as cidades asoportaladas para a chuvia, para o sol, e a verdade que eran lugares magníficos para vender. Aí vedes os sacos con cereal, vedes cestos, vedes todo o corrido dos traxes e do ambiente que debía haber. Ben, pois isto é que podemos considerar todo como o ciclo do pan e no que está inmerso esta arquitectura que é a do Orro. Traigo esta foto antiga de Betanzos porque aquí estes hórreos están á beiriña do río, están na ribeira. Como vedes, aí conviven barcas e hórreos e casas. Tamén esquecíame de dicir antes, co do tema da venda do pan e do consumo do pan, que hai toda unha cultura do pan relacionada despois coas formas que teñen o pan, cos ingredientes cos que se fai o pan, cos nomes cos que se lle dá o pan, coas marcas coas que se marcaba o pan, que tiñan marcas propias e personais delas, coas historias do pan e cos nomes que hai das rúas. Por exemplo, en Santiago está a Praza do Pan, como en moitos outros lugares. É dicir, que hai todo un legado importantísimo vencellado a todo isto. Isto son os mismos de antes que acabades de ver. Os vou a recordar. Aí está. Esta é a súa forma originaria e esta como están hoxe restaurados. Un pouco cambiados, verdad? Bueno, lo importante é que están.
Está bonito porque está con cromatismo, que é moi típico dali da zona das Mariñas, de Betanzos, de Betanzos dos Cabaleiros, das Mariñas dos Condes, pero bueno, xa teñen outro soporte, en fin, están da adorno, que é o proceso que levan agora os nosos hórreos. Hai que pensar moi en serio, de aí todo este discursiño que estou dando eu, que son arquitecturas irrepetibles, porque están ligadas a un modo de vida que xa non temos. Por lo tanto, está a ver ter unha conciencia e pensar moito neles para evitar, na medida do posible, pois eso, que se degraden ou desaparezan. Porque dices, bueno, hai moitos. Sí, hai moitos, pero é que non o vai haber máis. E foron construídos e guardados e cuidados pola xente até agora. Entón é algo que deberíamos considerar e pensar. Tamén deberíamos considerar e pensar que son autores anónimos, non sabemos que nos facían os hórreos. Co cual, tamén é algo maravilloso de pensar, non? O anonimato que hai detrás deles, non? Que non hai ningún tipo de... A non ser, supoño que oficios que en casos excepcionais, pero... E para iso era necesario uns coñecementos e uns materiais, porque hórreos, como sabéis, hainos o só de estructura vegetal, que son todos vegetais, como que falábamos dos canizos ou isto, ou só de madeira, enteiramente de madeira, que os hai, ou de cantería, e despois os mixtos, os que mesturan todas estas cousas, cantería e madeira, en fin. Que oficios son clave para a construción dun hórreo? Esa persoa anónima que os construiu podía ter todos estes oficios, ou ter todos estes coñecementos, ou senón terían que colaborar. Se nos paramos a pensar, imaginadevos, cesteiras ou cesteiros, cos de vimbio, había que saber aparellar e amañar o vimbio. Os canastros de varas, ese tecido, non? Tiña que haber colmeiros, que para facer o tellado de colmo, de palla, que aínda os hai, en Ancares, por exemplo. Tiña que haber carpintería, carpinteiros para facer a carpintería de armar o hórreo. Os pedreiros, por suposto, os canteiros. Tamén hai elementos de forxa, hai ferraxes. E despois, finalmente, hai a policromía, cando están pintados. O sea, se paramos un pouco a pensar, fixadevos todos os coñecementos que hai que ter e que leva implícito un hórreo. Un elemento tan pequeno. Esta é unha imaxe un pouco así... Esteve eu no coche e parei a facerlle a foto na zona da Limia, que me deu este hórreo así un arrepío, non? Porque, vedes, está derrubándose e ten aí uns... como se chama isto para sustentar? Os... Apeos. Sí, os apeos ou das obras. A min dá a impresión de que isto é unha emerxencia que fixeron os donos da casa para que non se lles veña abaixo, como última medida. Dá pena estas cousas porque realmente, ás veces, as persoas non teñen recursos para manter os hórreos. Ao estar en desuso, a non ser mantidos, arruínanse. E claro, isto dá lugar a que teñamos procesións de hórreos agonizantes por onde vamos, que van desmoronándose pouco a pouco. Por qué? Porque están desactivados, por decirlo de alguma maneira, non? Xa non gardan millo, xa non teñen uso, empezan a deteriorarse. Aquí eu, e nos anos que levo traballando, eu teño feito en Noia, pola miña banda, informes sobre hórreos como arqueóloga municipal. Por qué? Porque considérome que teño coñecementos suficientes para poder asesorar a xente e dicirlle, aparte hai unhas directrices que están escritas e que eu lles dou, pero penso que hai un exceso de patrimonialización. Con isto quero dicir que hai procesos burocráticos que son moi longos, que son costosos e que tardan. Entón, eu nesto penso que a administración debería simplificar estes procesos, apoiar a xente para que poda restaurar ou arranxar os hórreos. Eu penso que o coñecemento dos canteiros é máis que suficiente para restauralos. Non só máis que suficiente, senón que é o idóneo. Claro, hoxe se derivan proxectos arquitectónicos
É dicir, é como o que se exixe a nivel burocrático é casi como unha casa. Hai un proxecto, hai unha obra, hai unha execución e despois hai unha memoria, co cual supón tempo e diñeiro. E claro, hai que entender que a xente, e nós, e eu mesma, sempre, e nos tempos nos que estamos, porque depende, hai conxunturas distintas, xa houve épocas que houve axudas, que estuvemos máis económicamente máis abundantes e agora non. Entón, habería que adaptarse a estes procesos, eu creo, sociais e económicos e favorecer, por iso digo, simplificar a tramitación. E eu deixei de facer estes informes porque non me autorizou o patrimonio para que continuara facéndoos. E penso que é unha pena porque xa que estou, os fago totalmente gratis e o asumo eu particularmente como profesional no concello no que estou. Pero ahora mismo non pode ser. Entón, claro, pasan estas cousas. Aquí vemos, cando empeza a deteriorarse os tellados, empezan a caer, o hórreo xa vai, ou se non é comido polas silvas. Claro, que problemas presentan de ruína? Según van pasando os anos máis. Cando un hórreo empeza a desestabilizarse, e como sabedes, moitos están ás beiras dos camiños, ou a carón da casa, corre o risco de caerse enriba da xente, ou enriba dun coche, ou enriba do que seña. Pode darse o caso, como en Noia, que viña xente, hai unha treboada, un gran tal, e o hórreo sufre un tantarantán, queda bareando e dice, ai, que pasa? Que se non se acude e se permite de maneira urxente estabilizalo, as persoas quedan con un medo no corpo, lóxico, porque eso se poda caer e poda facer dano a alguén. Entón, directamente, arriman un tractor, danlle un golpe e o tiran. Co cual, nos estamos quedando con pés de hórreos. En casi todo, porque eu os vou vendo os desaparecer. Isto é unha chamada, aquí, por exemplo, tedes este, que está no entorno dunha igrexa parroquial, como vedes, que xa non ten nada. O sea, ten estruturalmente, sí, o que lle queda. Entón, bueno, había que... É certo que o estudo deles debería delegarse e asesorarse, eu penso, con persoal cualificado específico. E isto a que me refiro? Pois a etnógrafas ou etnógrafos e antropólogos. Creo que a formación en arquitectura non é suficiente. É moi importante ter todo este coñecemento dos oficios que vos decía antes, da transmisión oral, dos canteiros, da xente que sabe, que soubo facer un hórreo. E despois esta parte inmaterial que vos estou comentando, porque é necesario ter en conta todo, desde a localización, a ubicación, hasta todo o que ten desagrado, que é no que vamos a entrar despois, vamos a entrar na parte espiritual, no que poda ter, nas peculiaridades que poda ter familiares, nas consideracións. É un mundo que é moito máis alá da súa materialidade, por iso digo que debería estar no plan de estudios, porque o que é anacrónico é que este ausente do programa de estudios xa básico no noso país e de titulación universitaria, xa non vos digo nada, calquer estudo do noso patrimonio cultural. Non temos ninguna asignatura siquera de patrimonio cultural de Galicia. Nin tampouco hai ninguna institución, non hai ningún órgano de xestión, de servicio específico destinado a documentación, a salvagarda, a investigación do patrimonio cultural inmaterial. Non o temos en Galicia. Cando somos unha referencia europea nesto. Eu digo con todas as letras e con todo o peso. Somos unha referencia para Europa porque, a diferencia do resto de Europa, nos mantivemos isto vivo. Por lo tanto, en outros lugares de Europa está perdido, só teñen o aspecto material, pero nós temos toda esa carga emocional, simbólica, práctica, importantísima. E, sin embargo, xa digo, non temos unha institución onde depositar todos estes coñecementos, parece mentira. Hai un servicio de arqueoloxía, hai un servicio de arquitectura, pero non hai de etnografía. Curiosamente, por exemplo, hai unha escola de arquitectura en Lausanne, en Suiza, que se dedican ao estudio dos hórreos, e ali son bastantes menos que aquí. No Val de Aosta e no Val do Lis, nesa zona, por exemplo, xa digo,
un interés e unha... Ainda temos que dar moitos pasos para avanzar. É verdade que tamén, bueno, aí tedes a frase de Castelao. Ora, para a miña sorpresa, despois de ter elaborado bueno, pues esta reflexión sobre os hórreos xa o ano pasado, atopeime coas Cruces de Pedra na Galiza de Castelao, que xa tiña lido, pero non me acordaba que tiña un apartado para os hórreos. Para min é unha honra coincidir co que di ele moitas cousas, o sea, coincidir, porque o pensar antes e ver que Castelao, que me parece que como investigador nesto é a persoa máis autorizada, nesto, nas cruces, nos cruceiros e no que fai, realmente Castelao era unha persona lúcida e pensaba de maneira integral tamén o patrimonio, como se debe pensar. Eu creo que hoxe os estudos, como son máis como dicir, van máis dirixidos, están máis categorizados, pérdese esta perspectiva e, por tanto, creo que, por exemplo, a xeración nos, a mí me parecen os mellores investigadores máis que nos levan bastante máis ventaxa que o que podamos actualmente dicir. Eu digo tamén. Entón, o que queda de Power que ides ver, vai haber algunhas frases de Castelao que as considero que son xoias. Esta, por exemplo, en relación co que estaba falando eu, non? Si isto decía en 1950, que xa choveu, o noso hórreo aínda non foi estudado como merece pola súa antigüedade e a súa beleza. É unha xoia arqueolóxica diña de ser estudiada a fondo por un investigador galego. Pois aí estamos. Non quere dicir que si que hubo catalogacións, hai inventarios de arquitectos, hai este atlas magnífico que trouxen de Carlos Regueira, pero quero dicir, ainda falta considerar moitas máis cousas, algunhas das que estamos tratando aquí, non? É verdade, esta é unha foto de Corme, en Ponteceso, na Costa da Morte. Son uns hórreos peculiares, sabedes, casi totalmente pétreos, e é verdade que a desaparición dos hórreos, a ruína dos hórreos, tamén vai parella ao desmantelamento da paisaxe agraria nosa tradicional, é verdade, non? A concentración parcelaria foi, bueno, é difícil calificala, pero veu desartellar todo un sistema agrario milenario, no que incluía camiños, fontes, devesas, montes comunais, que funcionaba equilibradamente e que nos alimentou hasta a actualidade. A desaparición del trae como consecuencia, pues, bueno, todos os monocultivos que temos, porque non se terían poder posto nun minifundio, desde logo, e outro tipo de depredación do territorio, coas consecuencias agora en todos os sentidos, no que temos, medioambientais e culturais, como estamos vendo, non? Aquí vou citar unha frase de William Morris, este arquitecto, poeta, outro británico do século XIX, que escribía en 1883. Desde o punto de vista artístico, porque tamén era artista. Di, arte é tamén a disposición dos campos de labranza e pasto, a organización das cidades, en definitiva, o entorno que vivimos que nos eleva ou degrada. Eu estou totalmente de acordo. Aquí tedes outros hórreos, sabedes, estos tamén siguen sendo da zona da Costa da Morte e de Corme. Vedes ese que está a carón do edificio, como conviven incluso, desaparecen a construción tradicional e o hórreo está aí, ergueito e altivo e marcando a súa presencia. É un contraste bastante chamativo, pero aí está. Aquí tedes outros, como vedes, con pés, con celeiro abaixo, a cantidad e a diversidade de formas, eso dá. Este do Ancares, estas fotos as fixen agora en primavera, este é un hórreo de nave moi cerquiña xa de Nave de Suarna. Fixadevos que ten un corredor de arredor, o tellado de lousa, xa. Antigamente era de colmo, ora cada vez hai menos, ainda os hai, e logo foron sustituídos pola lousa.
Bueno, moi bonita esta combinación, este cromatismo, por iso que é unha arquitectura e ten unha componente artística preciosa tamén. Outro, da zona de Ancares, tamén, Coidado, que está neste caso... Aquí vedes, estos son dous, vedes aquí o de Colmo, que ainda ten o teito, e máis abaixo o de Lousa. Isto o traigo porque, como vedes, tendes a roupa de baixo. Sirve tamén a parte de abaixo para secar a roupa, para armacén de leña, para agradar a leña. Aí, estos siguen sendo a zona de a Costa da Morte, convivindo con cruz, unha cruz, un cruce de camiños. Bueno, a convivencia dos hórreos con múltiples elementos, como vos digo, cos eólicos tamén. Fixadevos que a tamaños pequeniños, miradese a cantidad de pedriñas que ten sobre o tellado. Isto é verdade que en zonas moi venteadas, pero aparte deso hai un componente simbólico que logo vos vou explicar. Hórreos con formas, sabedes, é infinita. Neste atlas, xa só con ver este atlas, é maravilloso e impensable a cantidade de formas, o sea, creo que é un patrimonio mundial o que temos neste sentido, maravilloso. Este sobre unha porta arcada, porque unha cousa que quería comentaros xa da parte inmaterial é que o hórreo podese considerar, isto digo eu, pareceme a mí, arquitectura da fartura, da abundancia, porque nada menos que está guardando o grau, garda mazás, garda touciño, garda moitas outras cousas, claro, estamos falando do pan, pero garda moitas outras cousas. E además é como unha especie de representa a familia, cando hai esta ostentación, como vedes, esta notoriedade, esta elevación que poño aí, esos son, en semiótica, son manifestacións de poder. O hórreo ven representar esta miña casa, aquí hai fartura, canto máis grande, claro, canto máis cheo. Este é en Rianxo ou Dodro, na provincia da Coruña. Este foi restaurado hai pouco. Esta foi unha visita que fixemos a raíz do congreso do ano pasado, non o coñecía. E, bueno, como ves, hai outro tipo de hórreos como este, que están en portalóns de entradas a casas. Pero, bueno, aquí aspectos inmateriais que vos vou decir. A monumentalización, porque son hórreos, este e outros, bueno, creo que teño outros aquí, efectivamente, pero vamos a quedar aquí. Cando se monumentalizan, pois xa son monumentos. Polo que vos decía, dan categoría e distinción, e hai ostentación nalgúns deles. Moitas veces están construídos con un primor e con unha creatividade que realmente son elementos artísticos, cando teñen deseños de rosáceas, están pintados, están esculpidos, teñen reloxos de sol, os cumiais, como dice Castelao, que me gusta moito a palabra, ou ben son cruces, ou son animais, ou son esceas, incluso humanas. Quero dicir que hai aí todo un componente artístico. Hai nos que consta a data de construción, tamén é importante, o sea, é marcado. Hai nos que teñen inscripcións, hai os que teñen o nome familiar, o do clan, hai os que teñen escudo heráldico, en fin, que son símbolos de identidade, dan categoría e distinción. Aquí tedes, por exemplo, estes relacionados coa igrexa parroquial, porque logo hai os hórreos parroquiais, os hórreos da casa rectoral, que son os máis farturentos, os hórreos dos pazos, como vedes, aquí estes son as Torres do Allo, en Ponteceso. Salen dous, pero hai máis hórreos. Tamén ver unha casa como unha eira ou o entorno con hórreos, xa dices, que vos digo, arquitectura da fartura. E que vamos a decir das eiras comunais? Isto é un símbolo de identidade xa magnífico, porque ou toda a aldea, ou toda a parroquia, ou toda
a comunidade, representa unha comunidade. Chegar a un lugar onde ves este exército de hórreos ca súa eira, aquí hai fartura, ou houbo. Este creo que son os do Lindoso. Estes son tamén ali en Dodro, moi cerca de onde estaba o do Arco, e además hai un lavadoiro, comparten espacio con un lavadoiro. Quero dicir, cando se agrupan, poden ter distinta orientación, ás veces están todos orientados igual e outras veces teñen distintas orientacións, non? Pero bueno, é unha visión, nos ofrecen unha visión da comunidade. É curioso, aparecen tamén nas mandas testamentarias, isto a min chamou a atención en Noia, porque un hórreo pode ter 3 propietarios, según os claros. O sea, se ten 3 claros, está dividido por tramos e por parcela. É dicir, lle corresponde, aí hai un de 3, non? Pois en este caso eran 3 irmáns e cada un tiña un claro e a terra que lle tocaba de baixo. Imaginadevos que lío. Hasta que punto se pode fragmentar ou se quere un hórreo, claro. Estaba pensando... Isto máis está. Vale. E falando da fartura, esta frase de Castelao, non hai cousa algunha tan triste como ver un piorno pequeno que polas súas rendixas non amostre máis que o ceo. Cando un hórreo víase baleiro, non de ruído como estes, baleiro, pois era a cousa máis triste, porque quería decir que había fame, había necesidade nesa casa. Estes son hórreos tamén de Corme. Fixadevos que mazarocos, que construción pétrea tan... É unha pena que se estén caendo porque xa casi son monumentos arqueolóxicos, pasan a ser. O lugar chamase Candelajo, que é un sitio precioso. Seguimos na zona de Malpica e por aí. Fixadevos na elevación que vos dicía antes, que casi son torres e o hórreo alá en riba, empoleirado. Vamos a ver outros tipos. Estos tamén son ali, outras formas, pero fixadevos como destaca a elevación, o afán ese de estar alto. Logo explicarei a parte simbólica desa altura. Aquí tedes outros, ese ten o ano 1980, pon. Non sei se é que foi repintado, restaurado en 1980, posiblemente. Pero bueno, outra tipoloxía, sabe? Un exemplo, porque estánse restaurando algúns. Estes están a pé de praia, realmente son hórreos que fixádevos o que suporía para os mariñeiros vindo desde o mar e para os visitantes desde épocas, incluso os piratas. O primeiro que ves dunha poboación son os seus hórreos. É como unha muralla de hórreos, non? Aí fachendosos, aquí estamos nós, representando a comunidade. Quietos todos. Vedes os usos, aquí aí vedes nun que ten unha piragua ou é unha táboa destas de sur, as nasas, porque con isto quería, que novos usos, que será unha das cousas que vos preguntades, non? Non hai por que fosilizar a realidade cultural, tampouco se trata deso, nin de crear unha reliquia. É unha reliquia cultural, pero tamén pode ter un novo uso. E tampouco facer arquetipos estandarizados, porque vemos toda a diversidade que hai, formal, non hai un hórreo tipo, non, hai moitísimos. Nin tampouco simulacros mediáticos, que se fan ás veces así un pouco espectáculos. Temos que intentar facer unha conexión interxeracional, é dicir, coas novas xeracións. A mí non me parece aberrante que se poña unha táboa de surf no hórreo, por que non? Se antes se poñía o carro, pois por que non se va a poñer unha táboa de surf? Hai ustedes na primeira liña de costa detalles das carpinterías preciosas para favorecer a ventilación, como vedes. Como se ve o mar, directamente caixo o mar aí. Pasas do hórreo para namorar tamén, supoño que era e sigue sendo. Colocar as macetas. Vedes aquí as piraguas, estou ali en Conbarro. Bueno, pois por que non? Para poñer os aperos da pesca. E a min ocúrrenseme, se vos ocurre a vos tamén, pois agradezo. Que outros usos pode ter? Pois
Igualmente como secadeiro de roupa dentro ou fora, porque dentro tamén se seca a roupa. O sea, temos hórreos, podemos seguir facendo eso. Se pode seguir guardando as galiñas neles, por que non? Pero logo outros usos novos, por que non pode ser un lugar para meditar ou practicar yoga? Facer yoga no hórreo. É un sitio ideal, é unha estancia ideal e está ventilada e ten luz natural. Facer un atelier ou un taller para unha pintora, para un arquitecto, arquitecta, para unha costureira, para facer alguna artesanía, se pode utilizar un hórreo, xa que vos vou contar dos hórreos cuadrados estos. Os lugueses asturianos son unha maravilla, porque teñen unhas dimensións moito máis grandes. Eu creo que estes son usos compatibles perfectamente co hórreo, non? Tamén para o mel das abellas, efectivamente, mira, moi ben, gracias, xa vou anotar. Para almacén de bicis, para guardar as bicis, para guardar as cousas de pesca, o sea, de almacén múltiple, para, do lugar de xogo xa non quero nin contar, para os rapaces. Mira, as famosas cabanas que queremos facer, que nos debe ter un hórreo que xa é ideal, xa é a casiña ideal para os rapaces, non? E un aspecto simbólico que se utilizou en algunhas ocasións era para o velorio dos mortos. Dadevos conta que ten cruces e como unha capeliña, pois tamén servía para eso. E pode servir, por que non? A mí non me importaría que me velasen un hórreo. Que pasa? Cando hai xa que dotalos de servicios e instalacións como luz, auga e eso, aquí xa é a cousa máis delicada, porque sí que alteramos estruturalmente o hórreo con esas instalacións. Entón, que se poda utilizar como hai aquí en Barreiros, que creo que hai unha casa de turismo rural que ten un hórreo, non? Vin, que ten que ofrece como dormitorio de turismo rural. Esos xa serían casos a estudar moi específicos e que excepcionalmente poden ser. De Suarna hai un que das habitacións de protección rural que dá para 2 habitacións, claro, os de Navia. Con todo o baño. Sí, os de Navia, sí. O máis... Tipo estudiado, claro. Claro, e teñen ese corredor alrededor. Sí, eu os vin en Portugal tamén, además eu fui cos meus fillos cando eran pequenos, paramos ali en unha quinta destas portuguesa en Bertiangros, onde están as lagoas cerca de Ponte de Lima. Xa hai anos que na quinta tiña uns hórreos, fixo hórreos novos, para que a xente os utilizaran. Xunto cas vacas e o gando, estabas ali no medio dos hórreos. Pero bueno, xa digo, un hórreo de 100 anos, 200, 300, que os hai, que 400, habería que mirar e estudiar o caso, e sempre que non afectará ademais o aparello externo, porque se empezan a cristalar, a non sei que, pois xa non é un hórreo, é outra cousa. E ademais, eso. Está tal cual, claro. Tamén ten así como un balcón alrededor e tal. Sí, claro, se non se altera formalmente exteriormente, está en sintonía con todo o resto, pero claro, se xa lle pos unha antena de televisión, lle metes tuberías, eso non pode ser, por eso digo, esos son casos que supoño que se estudian e que habría que estudiar excepcionalmente. E aparte que senón todo o mundo empezaría a facer habitacións nos hórreos e nos quedaríamos. E, bueno, aquí xa andamos por aquí, por esta zona, para que non me tiredes das orellas. O identificades? Claro, pode ser calquera. Calquera sitio é un tipo de indonés. Sí, digo, asociado a unha casa, claro, pode ser en calquer lugar. Isto é na igrexa de... esta de... oi, se me sale ahora non. A de esta... San Martiño. Eso, San Martiño. Sí, isto está a carón da igrexa de San Martiño. Estos son xa máis os hórreos tipo daqui que te chaman na clasificación que fan, que non os fago eu,
Se chaman Hórreos da Mariña Oriental Lucense, ou os cabozos, vamos. Creo que lle chaman tipo Ribadeo, por poñerlle un nome. Son os de Foz, Cervo, Burela, Barreiros, Vegadeo, hasta Viveiro, creo. Son esta forma de hórreos moi peculiar, a verdad, que a maioría van sobre celeiro, máis que sobre pés, parece ser. Son moi elevados tamén, non sei se teño algún máis, sí. Poden chegar a ter 3 módulos, 3 andares, que creo que o da baixo é unha adega onde se puña as patacas, no medio hai unha paneira onde se puña o grau e arriba era o hórreo propiamente dito. E logo tamén teñen as escaleiras por fora, co acceso exterior. Non sei se teño algunha foto máis. Sí, bueno, e con... Estes son da Terrachá, creo. Que teñen estes pináculos. Sí. Creo que os sistemas de ventilación... Ai, non se ve aquí. Pensei que traía algún... Bueno, de chamades bufarros, que teñen así como unha disposición axedrezada a veces. Eso non sei, estou aprendendo. E logo que teñen un beiril, en vez de tornarratos, claro, teñen un voladizo, que é o que torna os ratos, en vez de ao non ter pés. E hai nos que poden ter incluso un pombal. É dicir, a variedade funcional dos hórreos é impresionantísima. Bueno, e o último da parte material, e xa pasamos a inmaterial, que temos os hórreos, é a imaxe emblemática galega é o hórreo. Hasta as paradas dos buses son hórreos. Nesto xa tedes reparado. É unha imaxe, tamén é unha imaxe de consumo turístico, porque estas figuriñas de hórreos para os turistas, Sargadelos, pois tamén ten o seu hórreo, os seus hórreos, que ten máis que estes. Pero para que vexades a trascendencia cultural, como nos identifica a nós. Ai, isto va solo, Bueno, componente simbólico-cultural dos hórreos galaicos. Isto, a ver se teño por aquí, esta é a imaxe máis antiga coñecida dos hórreos. A ver se teño aquí para deciros... Sí. Esta imaxe está na Biblioteca do Escorial, é o Milagre da Virxe, unha cantiga de Santa María do rei Afonso X Sabe. Esta miniatura, bueno, o sea, do século XIII, xa vos poño, xa había hórreos no século XIII, 1200, e esta lámina, que está tamén iluminada, e que incluso ten unha inscripción e pon aí hórreos, o vedes? Bueno, é letra gótica, é difícil, pero pon, xa está o nome aí, hórreos. Isto que conta un milagre destos pobres monxes que estaban mortos de fame e que, como non tiñan para comer, pois pregaron a Santa María que os socorrese, e ao outro día, que o que pon aí, acharon os hórreos cheos de moi bo trigo. O vedes aí no final? Sí. Hórreos cheos de moi bo trigo. Bueno, pois aí tedes a palabra hórreos. E vedes, claro, o trigo que se ve dentro está xaxerado, ou o cereal, os graus. Millo non era, porque non podía ser, mazorcas non son. Pero mirade, teñen os pés, están os tornarratos, estructural, sí que a porta é mozárabe, que era a teella, en fin, e os monxes aí dando gracias. Pois gracias a esta miniatura medieval sabemos que xa existían nesta época, o cual non quere decir que non existisen antes, porque cando saen na prensa e preguntan aos xornalistas, das un dato, sempre poñen a partir, eu digo, son de tal época, aparece, no, cando aparece algún documento escrito ou algún documento visual, pois este é o caso. Bueno, ritualidades, bueno, non, aquí eu vos tiña que decir en que documentos atopei eu a palabra hórreo, se vos interesa. Lo teño por aquí anotado, e non sei onde vai.
Me parece que está aquí. Si non o sei de memoria, pero é porque gustame máis darvos así os datos. Pois non sei que fixe. O mellor quedoume aquí. Non me quedou aquí. Bueno, pois cédesme aquí por aí. Non lo digo eu. O horro, como coa palabra horro, que se me fai tan raro, atopeino no tumbo de Toxo Soutos, que un tumbo é un libro medieval dun mosteiro, neste caso do mosteiro de Toxo Soutos, que está en Lousame, Noia. Aí aparecen... Ese é tan raro, que mira que puxen... Pero non o vexo. Aí aparecen documentos, bueno, aparecen documentos que son femeninos, además son mulleres as que encabezan cos seus homes e os seus fillos, pero encabezan elas o documento. Son testamentos, son doazóns, son vendas e é un deslinde territorial e aparecen sempre os hórreos. Son do século, o primeiro que eu vin é do ano 1035, o sea, século XI. E este é de deslinde, dice, estos son unha comunidade de unha aldea que trata cos monxes un deslinde e dice, o deslinde tal que va da pedra de tal a tal, vai por un anta, que é unha mamua, é un dolmen, e por baixo dos hórreos, e lle chama, neste caso parece, os ríos. Despois en outro, isto que hai unha venda dunha muller, hai 3 documentos do ano 1220, 40 e 60, con horro ou reo. E hai o topónimo, incluso en Noia queda, hai 2 topónimos de unha aldea que se chama Horro e a que está a carón dela chamase Curral de Horro. É dicir, aí están fosilizados esta denominación antiga que ainda persiste en Ancares, que vos decía antes, que sería Horro, o nome original, o nome máis antigo. Bueno, pois as ritualidades do ciclo do pan. Para entrar nesta parte simbólica, a bendición dos campos, que vos vou contar desto. Todo o ciclo agrario que vos falaba antes ten os seus elementos sacralizados, absolutamente todos, sagrados. É a expresión dun legado espiritual, mira o que decía Castelao, que é un hórreo, unha hucha sagrada que garda o pan de todo o ano. Unha hucha sagrada. Aquí entramos en isto, nas ritualidades do ciclo do pan, na conexión con todo o que é o misterio e o sagrado. Xa aí sintonizamos co que é transcendente, máis alá da apariencia das cousas. E de que se trata? De protexer as colleitas a toda costa. Da vulnerabilidade da vida, porque se perdes a colleita, perdes a vida, posiblemente. Entonces, se vos fixades, as bendicións que se fanse. Cando se sementaba o cereal, se bendecía. Cando estaba a medio crecer, coñecedes a ceremonial do lume pan, o alumear o pan, a noite do 30 de abril. Bueno, este é un ceremonial que se fai, que xa non se fai, o último que gravei foi no ano 65, bueno, que falei cun señor, que era na zona de Padrón, Pontecesures, Rois, algo na zona do Barbanza, en Porto do Son, aínda queda o lume pan, memoria, con un canto, alumea o pan, cada grau seu toledad. Isto consistía en de noite, ás 12 da noite, con fachos de lume, correr todo polos campos de cereal facendo invocacións. Mulleres, homes, nenos, toda a noite. Era un fumazo, realmente, dar os campos. Como vedes, coincide a noite do 30 de abril o 1º de maio, que sería na estación celta que chama o Beltán, o luminoso, que se celebra en toda a Europa Atlántica con lume. Unha bendición xeral. O día 3 de maio é a Cruz de Maio, a bendición dos campos. Os curas bendicen os campos das parroquias, tal, e a xente. Despois están as rogativas que se fan tamén cos campos, e para que chova, para que deixe de chover, para que saia o sol, se leva os santiños, se molla no río, se fan tal. Despois, cando se apaña a colleita, tamén se bendice. Na Pascua tamén se colocan ramos de loureiro nos campos e se bendicen. Cando se amasa
o pan se lles fai cruces e se bendice. Cando se enforna tamén se bendice. E logo está o de espantar o trono, escorrentar o trono capa do forno, que se utilizaba facendo cruz para que se marchara a trono. En fin, se bendice cando se reparte na mesa, se bendice... Teño aquí unha bendición que vos la vou ler, porque isto foi no Congreso Internacional, eu dicindo isto, unha señora do público, unha señora que se chama Anxelina Casas del Río, ela iba ca súa avó a Estrela de Soutelo, en Parada, en Ordes, dixo, eu iba camiñado a bendecir os campos. E dixo oración, e dixo, pois gracias por decirla, porque vou decir eu cando dé outra conferencia. Porque formaba parte para ela da súa experiencia vital, para que vexades o importante que é. E decía que despois facían un xantar con unha tortilla de ovos. Formaba parte do ceremonial. Iban leira por leira, espetando un loureiro, e decían, vou poñer mellor unha leira, bendícete leira, bendícete a nada, que non te leve nen vento, nen auga, nen xeada, sapos e meigas, todos as silveiras. Como vedes, isto ten pouco de cristiano. Probablemente sería un recitado que habería moi antigo, e aínda non está aquí moi cristianizado, non? Pero por eso digo, as ritualidades do pan e do todo levaba bendito. E como non iban a estar benditos os hórreos? Como non iban a ter cruces? Aínda que non todos, nin moito menos. Parece ser que o 50% dos hórreos, a mitad dos hórreos galegos, teñen cruces, ademais de outras cousas. Pero, como vos digo, están sacralizados. Outro do ceremonial que me esquecía era a boda. A boda había regueifa e o pan da boda. E se bailaba con pan na cabeza. E forma parte do ciclo do pan tamén. Ai, que calor, supoño que estades asfixiando como a min. Estamos todos aquí como enfornados. Tamén decía Castelao que as mazorcas de millo elas tiña visto nos cruceiros e nas cruces. Son bendicións tamén, e de protección. Esta é unha foto que fixen aínda agora en la vía de Suarna. Aí tedes as mazorcas. Aí tedes outra vez as cruces. Este é unha pintura, non me acordo ahora como se chama o pintor, está no Museo Bellas Artes da Coruña. Pero mirad que colorista, que bonito, no? Porque sempre sale Galicia sombría con todo, non me explico, co festivos, o celebrativos e o coloristas que somos. Bueno, aí se ven os nenos xogando en torno dos hórreos. E aquí arca relicario, que lle chama Castelao, non? Xa vedes, polos cumiais, por esas cruces. E di Castelao, a cruz dos hórreos non ten virtudes profilácticas, senón consagratorias. Estou totalmente de acordo. Por iso alegreime cando lín, porque se está consagrando. E aquí temos que pensar que é unha arquitectura especial e un patrimonio sutil fora da súa materialidade. Por eso, porque é unha hucha sagrada, porque é unha arquitectura consagrada. Entón, xa ten outra categoría. É un patrimonio cultural sacralizado, como vos decía antes. Nós estamos moi afeitos, porque é un patrimonio familiar, pero unha persoa que ve de fora, como percibe isto? Percibe como unha capela. Percibe como un pequeno santuario. E además, cos cumiais con cruces, como vos digo, hai cruciformes, hai rosáceas, hai pináculos, hai escudos nobiliarios, hai cruces solares, hai animais totémicos, hai un montón de cousas. Pero todos están protexendo o que hai dentro desta arca sagrada. De que o protexe? Pois de calquera perturbación que malogre a colleita, de calquera mal ollo, de calquera peste, de calquera andazo, de calquera meigallo, de calquera envexe. Está protexendo de todo eso. Era fundamental. Para Castelao, os remates estos piramidais, os pináculos, para algúns investigadores decía que son símbolos fálicos. Castelao, e estou de acordo con el, pero verá que ver por qué, lle parece que son a estilización do alcipreste. Sabedes, da árbore. Pode ser. O alcipreste, as árbores en Galicia representan, as especies representan determinada cosa. Eu fixe un estudio sobre eso tamén, porque me gustan moito as árbores, e empecé a fixarme que teñen un componente cultural, ademais de natural.
Entón, así como nos cemiterios eran os teixos e as oliveiras, ese é a árbore funeraria que debía estar nos cemiterios e non poñer outras cousas, plátanos e non sei que, non. Simbolizan a morte e a eternidade o teixo. No caso das familias é o alcipreste, os pazos teñen alciprestes. Os alciprestes no Mediterráneo son funerarios. As vías romanas, os cemiterios teñen alciprestes, pero aquí representan a casa. Entón, pode que un pináculo sexa un alcipreste representando a casa, como di Castelán. Non digo eu que non. Pero bueno. E por que son altares do vento? Por que lle chamei eu altares do vento? A ver, isto é unha inspiración poética, que me sei. Por favor, non lle chamedes así e que non salga como salen os titulares dos periódicos. Chamolle altares do vento porque están elevados. A ver, vamos a buscar un elevado, ben elevado, destes que vimos antes. Es que sabes que a elevación... estes. A ver, están elevados por un sentido práctico, é evidente. Están elevados porque necesitan estar illados da humidade dos roedores, para que non se estropee. Porque teñen que favorecer a circulación, ten que estar venteados, porque senón o grau, se colle humidade, colle valor, se pon valorento, ou fermenta, colle unha lentura así, unha fermentación, pois ten que estar alto, está claro. Pero, na parte simbólica, é porque están máis cerca do ceo, igual que as capelas, as igrexas. Onde están? En sitios elevados. Mesmo os hórreos, cando están nas aldeas, tamén se elevan topográficamente para lugares elevados. Aquí hai esta parte divina, que é a de estar cerca da divinidade, está protegido canto máis alto. Por iso lle chamo altar, porque según, isto non o digo eu, o decía o profesor Luis Monteagudo, que era un eminente arqueólogo e etimoloxista, en Galicia outeiro ven de altar, ademais de outras cousas. Entón, realmente, con esa forma que teñen como de santuario, de capela e elevados, e cando vemos además cos pés que parecen altar mesmamente, é un altar para captar o vento. Entón, é en ese sentido que o explicaba eu, é un patrimonio sacralizado, por iso, e esta é a súa parte inmaterial importante. Están elevados e empoleirados en sitios visibles e dominantes, polo discurso de poder, xa falábamos antes tamén, que interesa colocalo no portalón da casa, no alto da aldea, sobre torres, plataformas, fronte ao mar, en riba de penedíos, en fin. E, finalmente, que xa é a última diapositiva, e acabamos, que estamos todos abafadísimos, que me parece estes. Este claramente é un lobo. Mireino por arriba, por abaixo, pola dereita e pola esquerda, denlle moitas voltas. Porque que se un can... Non, é un lobo. É un lobo. Que fai este lobo aí, empoleirado? Isto é en Combarro. Pouca xente se fixa. Está na esplanada, na entrada de Combarro, está este horro ali pegado ás casas. Está só. Non está onde están todos, está así á dereita. Pois isto é un animal totémico, ni máis ni menos. O lobo como guardador do horrio e do cereal. Co cual é un vínculo que queda, e supoño que haberá outros horros ou outro animal, pode ser un xabarín, pode haber un oso. Son animais totémicos da nosa fauna que teñen que ver con esta parte precristiana, coa que nos identificábamos. Se vos fixades no Entroido de Laza, de Verín, os peliqueiros, os cigarróns, o que levan aquí, isto dixen alguna vez porque ninguén repara na parte simbólica dese traxe, o que está representando esa máscara de madeira é un guerreiro en furor demencial, que era como eran os guerreiros da Edad de Ferros que vivían nos nosos castros. Isto que vai aquí con forma de mitra é a aura, cando está en furor. E o que leva aquí o seu tótem de animal, que agora te poñen unha garza, un elefante e un leopardo, que non son da fauna galega. Antes levaba un xabarín, un oso, un galo de monte, incluso un lobo, unha loba. O guerreiro, cando entra en ese estado alterado de conciencia e de furor, é ese animal. E a pelica que levan detrás é que realmente levaba un pelexo. Realmente se puña a pel do oso, ou a pel do... Pois isto igual. Quero dicir que sutilezas temos no noso patrimonio
que son de época prehistórica e non o sabemos. Pois para eso está a arqueoloxía e está esta outra mirada. E bueno, con isto dou por acabado. Espero que, bueno, ahora si tedes algún comentario, algo que dicir, algo que aportar sobre os vosos hórreos, que estaría encantada, sobre os cabozos, perdón. O que podo de momento aportar sobre esta outra mirada inmaterial. Oxalá se siga estudiando e investigando, porque creo que hai moito que dicir e traspasar, xa digo, o que o río simplemente como arquitectura. É moito máis de todo isto. Moitísimas gracias pola vosa atención. Doy as gracias a Ana pola conferencia. Se tedes algunha cuestión, só temos un problema, é que o compromiso era acabar ás 8. E non sei que hora é. Entonces, digo, se hai algunha pregunta... Non. 10 minutos ten. Sí, supoño que nos deixarán algún máis, pero o compromiso era ás 8. Non sei se sabes por que razón, non debes saber, pero pregunto. Por exemplo, nas zonas moi agrícolas, como é a Carrachá, por exemplo, ou zonas, por exemplo, a zona de Sare, que tamén é moi agrícola, a zona de Curtis, que son... Os erros son mínimos. O sea, algunos están a pico dunha parede, que son pequenísimos, comparados con outras zonas que teóricamente teñen diferentes pinturas. Sí. Si sabes, claro, si a zonas Tan pequenos, que algún perdón dice. Xa. Pois terían outros sitios de almacenamento, ademais dos horros, imagino. Porque, por exemplo... Sí, pero o almacenar, por exemplo, o título que era o maíz, era o trigo, o sea, que tiña que estar sempre, non pode estar. Claro, non pode estar metido nunha hucha, nunha arca. Sí. Pois haberá que... Por que hai esa peculiaridade? Por que hai esa peculiaridade? Ten que haber algún motivo, Son miniaturas, ser un personas. Sí. E son grandes extensos agrícolas. Claro. Pois aí, que é o que motiva que... A zona de Sare, Sí. as zonas planas de Grecia, os solos son diminutos. Claro, tamén outra cousa que decía ao principio. Podía haber outras estructuras de madeira que non perduraron. Quer dizer, que poden ter outros sitios... Inclusive eliminar todas, en algún sitio quedaría algún recuperado. Sí, pode ser. Sí, mi abuela, cuando cortaba el pan en la mesa, le daba la becera con la cruz por debajo. Que facía a cruz, ves? Sí, cuando yo era pequeña. Yo tengo el horno de mi familia, que es de 2 cuerpos, en Burela. Tiene ratera, lo seguimos usando como leñera y para tender la ropa, y tiene los gallineros, no los hemos quitado. No los usamos, pero tiene los gallineros, incluso tiene un adosado. Que bien, un morro activo, ves? Pois por moitos anos. Primero, felicitarle por la magnífica presentación, gustoume moito. Preguntas rápidas. A primeira, que relación ten os hórreos con as palleiras? Se coexiste ou non, coa é máis antiga, isto é a primeira cousa, a segunda cousa, en relación a que son anónimos, a través da documentación non pode estudiarse se o son ou non, da mesma maneira que os canteiros teñan marcas de cantería, os hórreos non teñen marcas de cantería, por exemplo, no Mondoñedo, sábese unha serie de palleiras que están construídas por a mesma familia, que é a tipoloxía desas palleiras, se nota que é desos constructores. Se hai maneira de estudiar iso. Depois, vostede publicou alguna cousa sobre todo isto ou ainda non? Invito ya que... Gracias, moitas gracias. A ver, eu, en relación co de publicar, o defecto maior que teño, que o sabe todo o mundo, é que non publico non porque non quera. Eu me dedicaría o resto da vida a escribilo, porque non ten sentido que investigues o que... Pero a vida material mo impide, porque teño que traballar. Se tuvera... Teño que traballar e moito. E porque lle din prioridade a recoller toda a tradición oral. Levo 35 anos gravando a xente. Teño un arquivo sonoro. O tomei como meta, porque polo que vos decía, non? A xente desaparece. De feito, os que teño gravados e as que teño xa non están neste mundo. E me parecía, dixen, bueno, escribireino cando sexa maior, non xa son maior. Pero claro que me comprometo, porque isto non é algo... non o quero para min, además debo a xente esa transmisión, ten que volver
e nas mellores condicións posibles, que é o que quero eu. Non quero que volva como supersticións, como, sabes, sempre estuvo isto banalizado, non. Isto ten unha categoría, é un saber superior, é un coñecemento en toda regla e debe ser estudiado nas universidades e debemos saber. En relación con das palleiras, como vos decía antes, estes hórreos conviven con múltiples elementos agrícolas, xa vimos, con pombais, lavadeiros, con palleiras, incluso poden estar entrecruzados ou facer ao mesmo tempo de hórreo e palleira. O sea, é magnífico, por iso digo que dá para estudiar aquí, pero décadas, a unha cantidad de investigadores e de xente interesada que... E o das familias que me decías, sí, tamén. Se pode identificar por familias, igual que de cemiterios, constructores de determinados hórreos, determinados... E nos documentos particulares. Eu pido a xente, cando me veñen con un hórreo, nos documentos de herencia, nos testamentos, descríbese o hórreo, forma parte dunha casa, e pode aparecer quen o fixo, porque a veces é o propio da casa. Pois o avó Manuel, en 1780 e pico, fixo o hórreo, ou incluso se foi reparado. Eso constaba, a xente antes era moi meticulosa, constaba absolutamente todo, e os cravos que se utilizaban. Entón, queda aínda todo isto para engadir material, por iso digo que temos moito que aportar e que decir ao mundo, ánimo xente nova. Había aquí outra Yo solo quería hacer una pregunta. Si aquí hay algún tipo de ayuda o de la Xunta para mantenerlos pues eso, en buen estado y para que la gente no los destruya o no los deje caer, como en otros sitios, nuestros pueblos, por ejemplo, de Castilla-La Mancha, de Extremadura, los lavaderos antiguos, que incluso los pueblos los han restaurado y los tienen pues como una cosa turística. Sí, sí. O sea, como una... Entonces, si esto es una identidad aquí de Galicia y de la zona, ¿cómo que no hay algún tipo así de movimiento, de ayuda, sí, mira, para mantener una cosa tan sí. A ver, importante? Realmente tiña que haber máis, por parte dos estados, máis diñeiro depositado para a cultura, porque sempre non é precisamente onde máis se destina. Despois, teño que dicir a favor da administración que temos tanto patrimonio cultural, tanto, que é imposible subvencionalo ou, imagínate, cruceiros, igrexas románicas, maravillas, que non falei dos hórreos dos castelos, os castelos tamén teñen hórreos, castelos, pontes, e claro, hai unha legislación que o protexe, e Vic ven de interese cultural cos cruceiros, o sea, ten a máxima protección o hórreo. E durante anos sí que a Xunta estuvo dando axudas, e aparte é axudas Eu sustanciais. sei, non, porque na miña familia houve unha axuda, pero estou falando de aí 15, 35 anos. 20 ou máis anos, sí. A verdade é que se beneficiou moita xente, porque coñezo moita xente de moitas provincias que restauraron os hórreos, pero de repente cortouse. Entón, agora mesmo non sei exactamente como está. Creo que sí se pode solicitar ou a través de diputacións, pero vamos, non hai unha canle de diñeiro destinado para eles, non. Entón, pois está pasando o que está pasando, claro. Non dá ni para as palezas de Piornedo. Bueno, eso. Non sei que vamos. Ainda estive hai un mes nas de Piornedo e non hai diñeiro para elas. Es que logo hai problemas graves que é de falta de coñecemento. Por exemplo, no caso das pallozas que eu sei, o centeo que se planta agora non sirve. Isto me dixeron toda a xente maior. E que non é como o centeo de antes. Non sei se agora se compra a Castela ou non sei onde se compra, pero é endeble, parte. Entón non va a durar. Entón é un gasto de diñeiro que va a durar ainda por riba pouco tempo. É un gasto increíble. Pois xa non temos o centeo aquel, que era un centeo máis rexo, máis duro e que servía. Eso no caso das pallozas. Aquí falta oficio, faltan carpinteiros, faltan canteiros para facer isto. Debería potenciarse os oficios, todos, pero absolutamente todos. Estamos perdendo, eu non sei, acabará facéndose todo con serra e industrial, pero es que non é, se necesita oficios. E afortunadamente hai, eu coñezo, además estuvo no congreso Guillermo, un rapaz de Vigo,
que ten para forxa, para canteiros, pero son determinadas persoas e se gañan a vida moi ben. Es que eu non sei, de verdad, estes oficios va a ser un modo de vida moito mellor que... Eu creo que sí. Sí. É cuestión de... Entón, é verdade que é complicado. É complicado e a veces tamén a xente pedía que lle paguen todo. E dices, bueno, a ver, unha axuda é unha porcentaxe alta, pero bueno, eu penso que simplificando a burocracia, xa empezando por aí, xa gañábamos algo, A ver, non tanto papeleo, non tanta tramitación, delegar un pouco en... Pero bueno, a ver, eu miro desde un lado e desde outro porque estou nos dous lados, non? A nivel municipal, ainda que son externa, que non son funcionaria, e como estando 30 anos fora, non? E ca xente. Conversen as dúas visións, e hai de todo nos dous lados, pero a veces desde os concellos tamén, pois hai pillería, e eu digo, ten que haber un control fora do municipal, porque se fan moitas tropelías, Eu digo, eu desde un concello. A veces é necesario un seguimento externo, porque os hórreos voan, tamén. Por exemplo, non se pode poñer un hórreo de outra tipoloxía aquí. Non podemos traer un hórreo de Navais Guarna para que me quede aquí ben a finca, nin levar un de Burela para, eu que sei, para combarro, por exemplo. Para combarro, non. Quería matizar unha cousa. Sí. Non é todo certo o que estás contando, nunha cousa, porque non está protegido legalmente. Sigue en vigor un decreto dos anos 40, que é o que protexe os hórreos anteriores a 1900. Claro, un decreto de época fascista que sigue en vigor a diose e protexe a todos os hórreos anteriores a 1900. Os hórreos posteriores a 1900, se non están catalogados, é un documento, un plan xeral, un documento, un plan director, algo, non están protegidos. Pero non están protegidos. Tú llevas a patrimonio ahora mismo, Lugo, estou falando de patrimonio en Lugo. Vas a patrimonio tranquer hórreo, lo queren cambiar de sitio, lo queren desmontar. E si considera que non hai datos para garantizar que ese hórreo foi construído no século XIX, o patrimonio dice que se faga con él, o que queira o propietario. Está pasando ahora, non sei se é unha data, entendo que é unha data completamente errónea, considerar que un hórreo hai que protexelo se é de 1900, pode ser do ano 50 e debe ser protegido, pode ser do ano 80 que debe estar protegido, posiblemente. Pero claro, tamén temos unha deuda moi grande que temos concellos, por exemplo, aquí en Concellos da María, que tenían planes xerales aprobados con os seus catálogos, todo eso hai poquísimos. Entón, claro, estánse perdendo, pero continuamente hórreos, e desde os concellos non podemos facer nada, porque o organismo de patrimonio da Xunta non está traballando nese sentido. Sí, bueno, eso, a ver, o que ti dis, o sea, a lei de patrimonio, o que dis ti, protexe os hórreos a partir de 100 anos. Dice 100 anos, ahora dicen de anterior a 1900. Cando saleu esa normativa da que falábamos antes, en aquel momento que creo que hai eso, 35 ou 40 anos, o que tenías que demostrar, pero tampouco con documentos excesivamente, simplemente que estuvera o hórreo, que tuvera unha antigüedade de máis de 100 anos. En aquel momento, dicía así. Claro, para que deran a axuda tienes que ter 100 anos. Eso está vinculado ás axudas de Calle, pero ahora mismo é eso, é complicadísimo, entonces... A ver, é un criterio para mí non é válido. Non, claro, eu non o poría. Son das cousas que hai que emendar, porque e además eu digo cando traballo na oficina de rehabilitación, non só con hórreos, con outras cousas. A mí hai xente que me di, pois mira, un escaparate, que foi unha das cousas que tiven aí, tuvimos un riff-raff con un veciño, que él decía que, bueno, eu decía que era modernista e él decía que non. E ao final encontrou o diseño e era do ano 50 e pico. E afortunadamente eu puxe no meu informe que era un modernismo tardío. Foi a xuicio e gañamos nós. Digo, é que non é a data, non é, sino o valor artístico, histórico e material que teña a cousa. Non valen as datas, ni corre. O organismo protector está establecindo esa data. Claro, porque o organismo protector debería asesorarse e ter o que dixen antes. Si queres protexer o patrimonio, tens que ter unha conciencia. E para ter unha conciencia hai que ter un coñecemento. E se non se investiga, se non hai nin institucións, nin o estudiamos nós nos estudios, como rayos va... Entonces,
o personal que crea unhas leis, pois fai o que pode e o fai mal. Debería estar atento ou a sociedade deberíamos decirlle. Eu, desde o meu posto de traballo, desde logo, e levo 23 anos, non te quero nin contar o que teño dito, o que me teñen oído, de palabra a obra e sin omisión ninguna. Unhas veces cala e outras non, eu fago o que podo, pero dou argumentos. Entón, o que diste, hai hórreos dos anos 40 que son maravillosos, e dos 50, aparte eu, como me movo igual no campo que en arquivos, pois leo todas as licencias municipais, teño, e se seguiron construindo na posguerra, nos anos 50 e nos 60 se seguían facendo hórreos. Pois teñen un interés, porque, como eu digo, non seremos pasado tamén, e haberá que deixar algo de hoxe. O sea, nunca a humanidade ni as culturas pensan que van a ser pasado cando están construindo as cousas, pero acaban sendo, e nos vamos a ser tamén. Pois teremos que deixar constancia de arquitecturas contemporáneas e desta época, non é... Entón, eso xa habería que emendalo. O que si teñen é como unha cláusula ou algo que é, si é posterior a esa data e demostras que ten un interés artístico ou algo, o considera. Pero xa te digo, isto vai a comisións, eu teño estado nas comisións, que se chaman comisións de seguimento ou comisións de asesoramento, e eu teño argumentos, xa me teño falado con arquitectos, con que estén, e sempre os meus argumentos son de máis peso, pero porque teño un coñecemento, un interese, e se debate tamén, non? A ver, e casi sempre, do único que podo estar orgullosa eu, de promover cousas non, porque aquí tarda milenios, pero sí de evitar desastres. Te podo dicir que evitei así deles, os que podo. E é por falta de coñecemento, entón, as normativas, tamén, bueno, é verdade que saliu unha lei de patrimonio no 2016 que antes non había, e ora está o patrimonio inmaterial. Aínda así, hai que facer modificacións que eu as faría. Ou o que se me encargou das alfombras florais, porque lle din eu esa mirada de ceremoniais florais e inmaterial. Agora creo que se está facendo coa música e a danza. A min encantaría, me engadiría un anexo así, do que significa as danzas en trance, que son as nosas, que non teñen nada que envexar a dos derviches de Turquía, ni nada, pero non se va a ter en conta. O sea, non me chamou ninguén, e non digo, bueno, pois fago o que podo. Quero dicir que aínda hai moito, por eso animo a seguir investigando e seguir estudiando, porque no momento en que nos aportemos estes coñecimentos, para aí, xa se empezan a tomar outras medidas, pero hai que dalas e hai que convencelos. Bueno, eu creo que pidovos perdón, pero o compromiso que tiña era acabar as 8, son as 8:10, non temos máis remedio que deixalo aquí, casi comprometeros para outra vez, porque senón parece que é un tema interesantísimo e damos outra vez as gracias. Sí, hai que...